Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Hoxe está un pouquiño fresco. 17 de novembro, domingo. Temos medio programa hoxe, porque por mor do fútbol, Temos en Montevideo 21 grados, ceus coberto. Está chovendo na Cidade Bella. 14 grados na capital de Galicia, con tempo soleado, Santiago de Compostela. Empezamos o noso programa, esta audición do Patronato de Cultura Galega, que conta co apoio da Xunta de Galicia. Damoslle benvida a Francis. Que tal, Francis? Moi bons días. Bueno, empezamos, verdad? Adiante. Pues adiante. Abrimos hoxe o noso editorial coa dor e a congoxa diante do trauma difícil de dirixir do povo valenciano. Máis de 200 mortos, pero tamén o valor e a emoción de persoas concienciadas saindo á axuda dos veciños ao berro de solo el pueblo salva al pueblo. Amigos ouvintes, sexamos conscientes. Nun futuro non lonxano a sociedade civilizada mirará para atrás e reirase das atrocidades da nosa época, porque, aínda tendo acceso ao conocemento, negámolo. Como decía Francis Macón, tan só podemos dominar a naturaleza se a obedecemos. Fai 22 anos, en un mes como este, do desastre valenciano, chegaba a Galicia tamén o espanto. Aquel 13 de novembro foi cando empezou todo. É que ás veces é preciso sufrir para cambiar, para mellorar as nosas vidas, as nosas democracias e a nosa existencia en este planeta. Pero tamén para descubrir os nosos erros e así ir aprendendo dos golpes que nos dá a natureza. Ou a negligencia humana, aquí e alá, todos vivimos o desastre do Prestige como un golpe cobarde á dignidade de Galicia e á dignidade tamén dos nosos mares. Por iso, en aquel día, os que estamos lonxe da terra matria, queríamos que nos contaran o que vían, e non o que dicían, para que non nos trataran de ingenuos, de crédulos ou de conformistas. Aquí nas Américas ben sabíamos que os galegos inaugurábamos ese día
o paradigma da indignación cívica. Queríamos a verdade, sí, pero non a imposta e demagóxica. E foi aí, amigos, cando se fixo carne aquel espantoso berro humano. Nunca máis. Pero, por aqueles datas, ainda lle quedaba a Galicia a maraña dos incendios. Galicia non había ardido, nin a súa terra páramo de buitres, nin o pan dos nosos galegos, pero habían emporcado o noso mar, amparados por unha cheirenta impunidade estatal. Todo isto xamais se borrará da memoria do pobo galego, claro. Tampouco o desastre de Valencia, porque todo iso xunto é como unha esquirla no corazón de centos e centos de familias. Tal vez Galicia aprendiu, como nos deixou pasado domingo Manolo Rivas, as reglas do respeto, pero tamén a conciencia de que estas cousas non poden esquecerse. Foi, e sexa maldita hora en que o digo, como que en fixera falta un prestixe para que a nosa terra fora escoitada nas lustradas tribunas da Unión Europea. Aquel 13 de novembro parecía un escenario de ciencia ficción, pero non. Todo era real, como a sentencia esperanzadora de nunca máis. Pero debemos preguntarnos, cando é nunca máis? Muy bien. Viento y lluvia en el amanecer, Valencia inundada no sabe qué hacer. Las calles se pierden bajo el agua cruel y lo que era vida se vuelve papel. Negocios cerrados, sueños en el mar, hogares barridos, nada que abrazar. Rostros sin nombre entre tanta destrucción y voces que buscan su última canción. Solo el pueblo salva al pueblo cuando el mundo no quiere escuchar. Solo el pueblo salva al pueblo cuando nadie más viene a ayudar. Los poderosos se culpan sin más, palabras vacías no cumplen jamás. Mientras el agua golpea el lugar y la ayuda que envían no suele llegar. Pronto llegaron bomberos sin ley, barro y escombros cuando vino el rey, sin alerta ni aviso, sin tiempo de huir, en la furia del agua difícil vivir. Solo el pueblo salva al pueblo cuando el mundo no quiere escuchar. Solo el pueblo salva al pueblo cuando nadie más viene a ayudar. Pero al final, cuando el sol surgió y la gente en las calles unidas salió, con sus manos tendidas en medio del mar, como un río de fuerza sin final. Agua y comida, abrigo y amor, juntos curando heridas, sanando el dolor, limpiando el barro, rehaciendo el lugar. Valencia renace y se escucha al cantar. Oh, solo el pueblo salva al pueblo en la tormenta y en la paz. Solo el pueblo salva al pueblo cuando hay que volver a empezar. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 24002739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación
que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Programa especial, amigos, solo media hora. Temos xa está en estudios o noso querido amigo Xosé María Monterroso de Besa. Pero vamos a empezar, Francis, se che parece, por as novas da colectiva. O pasado xoves 15, o Parlamento de Galicia acolleu o acto conmemorativo do 80 aniversario da creación do Consello de Galiza, a institución que, presidida por Castelao, constituíuse en 1944 en Montevideo. Transmitiuse en directo pola internet. Que ben. Temos tamén que dicir que a institución amiga Unión Hijos de Morgadanes despide o ano cunha festa que terá lugar o domingo 1º de decembro ás 13 horas na súa sede da Rúa San Martín 3427. Por informes e reservas polo teléfono 098 166 950. Déixame dicir que tamén o pasado domingo asistimos, en nome do patronato, asistín o presidente e eu como representante de Sempre en Galicia a institución amiga Bergantiños. A verdad que me trataron como un rei, pero bueno, sígueme contando cosas. Como tío mereces. Exacto. Temos as novas do patronato. O pasado venres, o venres 15, foi a inauguración da mostra dos alumnos de fotografía e óleo do patronato. E como sempre, os traballos dos alumnos semellaban ser de artistas profesionais, non de principiantes. Ademais, como ti sabes, todos os anos o público presente vota e a fotografía e o cadro máis votados son os que ilustrarán as postais do patronato de fin de ano. A próxima actividade que temos que anunciar é o mércores vindeiro, o mércores 20 de novembro ás 7 da tarde, que será a Asamblea Xeral de Socios. É moi importante a concorrencia nesta instancia na que o patronato dá conta de todas as actividades efectuadas no último ano, polo que exhortamos os nosos socios a estar presentes ese día no patronato, así como tamén, moi importante, a actividade do mércores 27, que serán as eleccións para a renovación parcial da xunta directiva, outra instancia a que non podemos faltar. E por último, cumpridas as actividades formais, teremos o sábado 30 de novembro ás 4 da tarde unha xuntanza de amigos no patronato xogando o bingo. Que te parece? Bueno, o teléfono do patronato 2908-0673, é así, verdad? Así é, como ti dis, é o WhatsApp para comunicarse con esta audición, o 092 001 232. Chame non se quere. Bueno, xa está aquí en estudios Xosé María Monterroso de Besa, acaba de chegar de Galicia. Bueno, acaba de chegar non, xa hai unha tempadiña que está aquí. Vamos a empezar por felicitalo polo seu cumpleaños, ¿no? Oh, feliz cumpleaños. Claro que sí. Bueno, mira, sigo... Aunque cada vez queremos festejar menos, ¿no? Sí, sigo recollendo a estas alturas isto aínda parabéns. Que claro que sí. Moitas grazas. Bueno, chegaches a Montevideo e xa empezaches por presentar un libro, Sí, ¿no? bueno, era un libro de genealoxía en castelán, que do meu círculo de genealoxía de aquí, que se presentou en Florida nun lugar que se chama La Cruz, que é nun establecemento rural exemplar de leiteiras, digo vacas leiteiras, e foi moi ben, é un evento que se fai xa hai 5 anos con libros publicados, etcétera. Eu tiña tamén aí un traballo sobre a toponimia de Tacuarembó, que saiu neste volumen último, e son uns encontros moi froitosos, porque ven xente de Argentina e do Brasil. Estivo José Manuel López Faraldo aí. Ah, sí. O ano pasado falando de Don Pedrito, desa cidade do Río Grande do Sul. Como recibe a xente estas cousas? Moi ben, porque son unha temática variadísima, somente hai 20 minutos para falar, e os que presentamos libros 10 minutos. Está moi ben organizado, desde Florida, a cabeza da organización está en Florida. Pero contábame antes que eso vai a recorrer outros povos. Sí, ¿no? Agora en abril do ano que ven tocalle a San Carlos.
E eu ali sí que teño un traballo xa preparado para mandar, que igual non vou, pero mandarei, non sei como farán. Bueno, eu quería vos falar de varios libros que saíron importantes neste ano alá. Raramente algún deles non falastes vos, porque sempre me entero de moitas cousas de Galicia en Coruña a través de Montevideo. Eso que vos quede claro. Sempre o digo. Saíu o 7 de novembro, eu teño como decían unha baraca, unha especie de amuleto que sempre me libro das catástrofes. Caramba. Do Prestige estaba aquí en Montevideo. Do Hortensia, aquel famoso, estaba aquí en Montevideo. E agora, do tema de Valencia, estaba aquí en Montevideo. O sea que non convén que eu saia moito dali, porque parece que cando saio, curren. Entón, o 7 de novembro, o sea, hai días, 10 días, presentouse na Coruña un libro sobre Luis Seoane e Buenos Aires, feito por un señor Martínez Romero, que foi migrante en Buenos Aires. El casou a muller xa participara naquel congreso do 56 famoso, onde estive a Carnaval, por certo, con unha grande representación. É un librillo pequecho publicado polos amigos dos museos da Coruña, que preside Felipe Serén. Sí, claro que sí. A toda cor, precioso. Bueno, non vou lo trouxen porque me quedé... Sí. Logo tamén saiu unha biografía sobre Celso Emilio Ferreiro de Foz, que é o alcume que ten Luis González Blasco. Logo saíron os dous libros que xa coñecedes e tedes comentado sobre el viejo Pancho. En xuño, onde teño tamén unha colaboración, e ten Ana. Xa leín a túa colaboración. E logo en xullo saiu unha escolma traducida ao galego, que, bueno, pois ten os seus partidarios e os seus contras, porque todas estas cousas, estas traduccións sempre son moi delicadas, ¿no? Máis da poesía. Pero son feitos positivos. Non me esquezo de que aquí Marisa Barrio acaba de sacar un libro que ainda non o vin. Logo hai un proxecto, hai un libro aquí sobre Julio J. Casal e Alfar, que ten 700 páxinas, está feito polo seu neto Pablo Eguren, que foi xuiz. Sí. Bueno, é o que está representando o avó agora nos actos cando foi do centenario de Alfar na Biblioteca Nacional. Aí contactamos, agora cando cheguei chameino para ver onde se vendía o libro, porque era... E entón regaloume o libro, e agora ten a ilusión de reeditalo en Galicia. Entón eu estou poñendo en contacto con poetas de ali, porque ao mesmo tempo quero iniciar unha revista que se chame Alfareros. Entón aí quere colaboracións de todas partes do mundo, e bueno, eu no campo de Galiza aportolle eu. Son cousas todas positivas, non? Claro que sí. Logo, como che comentaba Francis, eu trouxen unha recopilación de artigos meus de 40 anos que falan sobre a influencia galega en Montevideo a partir dos 300 anos da celebración dos 300 anos. E entón paseinos a Word e paseinos a Castelán para que se podan difundir mellor, claro, que o patronato colla de aí información, entendes? É unha fonte de información. Me falabas antes de biografía de Luis Seoane. Está ben que se fagan biografías novas, porque sempre aparecen de cousas novas, ¿verdad? Porque cada un o trata do seu campo. Aquí fai moito fincapé nos murais, que son fantásticos. A mí son moito Martínez Morales. Martínez Romero. Martínez Romero Gandos, que non é Gandós como de aquí, é Gandos, que creo que é a verdadeira versión do apelido, Gandos, porque vende ganado. Bueno, logo quería aproveitar para facer un saúdo a Pura Texelo, que vai sacar un libro tamén. Eu me perdo, sempre me dicen que feliz sempre no verán. Digo, primeiro, nunca en inverno, que non é o mesmo, claro, porque a primavera ten as súas tamén. Pero logo digo, me perdo o principal da cultura, aquí e alá. Claro. Esta amiga, que xa é o terceiro libro que vai presentar na Coruña, nunca estive nunha presentación dela, porque estou aquí. Claro. Bueno, e logo tamén tive unha visita de Martiño Montero Santalla, que vive perto de Ferrol, e é un sabio da lingua, como sabedes, é un grande amigo, fixo a grande biografía de Carballo Calero, que agora está revisándoa despois de 20 anos, etc. O 15 de novembro do Consello de Galiza sempre digo que eu tiña 5 días cando naceu o Consello de Galiza. Claro, sí. Bueno, algo máis, o tema do Colón, de Colón teño vos que felicitar pola
digamos, concisa referencia, déchedes resumido en poucas palabras todo o cogollo da cuestión. Claro, sí. Estivo moi ben aquela audición, xa debe haber mes e medio. Sí, por aí. E logo, pois, tamén se están celebrando en Coruña os 60 anos do Instituto José Cornide. Ajá. No que tamén eu estou colaborando últimamente, sacan un anuario, e eu sempre falo de temas de coruñeses en Montevideo, que, bueno, un tema que xa falo dormido, ¿no? Claro. Hai en castelán e en galego, por suposto. E logo, pois, pouco máis teño que contar. Bueno, pasamento de Veramendi, de Xusto Veramendi, que era un amigo, aparte de un... Eu tamén o conocí, aparte dunha persoa importante, que foi un dos primeiros que cambiou o apelido, puxo materno diante. Claro. Pero con certa raposería, porque, claro, primeiro era González, Deus claro. Veramendi, e moito máis isto, non te conta. E agora anda un fillo del de colaborar na Voz de Galicia, Mario Veramendi. A estas horas da Quintana de Santiago de Compostela, sí. A plataforma Queremos Galego está facendo unha concentración na defensa da lingua co lema Mudemos de rumbo, o galego ten futuro. Falabas antes de todos esos libros que están feitos en galego e en castelán, algúns deles. Pero como ves a situación da fala? Corre peligro? Ves, outra cousa que me perdo. Eu non son catastrofista, intento ser realista. Eu teño, xa no patronato, eu unha vez fixe unha mostra de fotos de publicidade en galego na Coruña, que ten zona de non ser tan galega e tal e cual. Hai moito mito en todo iso, non? O que institucionalmente o galego vai para arriba, vai para diante. Porque claro, non sí. É raro o banco que non fai a propaganda en galego. É raro, O Deutsche Bank e a Cucha, isto Vasca, por certo, a Caixa Vasca, que debía de facelo en galego, porque eles tocanlles a eles en primeira. Pero o tema é a mocedade. Ese é o tema. A mocedade é o futuro. Se os mozos na Coruña falase moito castelán, decía sí, outro día. Pero mira, eso vai co tamaño da cidade. Pero é un mito eso de que os barrios da Coruña están cheos de xente do rural. E esa xente máis tiras no bus. E estás oindo falar en galego estas mulleres e estes homens. Claro, sí, sí. É dicir, é unha cousa complexa para definir, non? Eu non son catastrofista. Sí, digo, sí. Quen iba a supoñer hai 20 ou 30 anos toda a publicidade en galego que hai? Claro, claro. Todo a asunción do galego polas institucións, inda que algunhas se fixeron de mala gana. A televisión galega, que foi un invento de Fraga. Sí, claro, a mí non se me caen os anéis por dicilo, porque hai un sector do PP que é moi galeguista, é un frustrado partido galeguista de dereita, entendes? Claro. Unha certa porción de a eso iba, porque xustamente o Partido Galeguista Democrático, que lle dicen así, é de dereitas. Claro. Pero está pedindo, se non sei se é política, ti me dirás, están pedindo que se nome como primeiro presidente da Xunta a Castelao. Sí, bueno. Eses son os... É política ou é interés? É unha mestura, supongo. É unha mestura. Sí. É dicir que si un país no espectro político falta ya dereita, e é ademais unha dereita civilizada e sensible. Entón hai que falar con eles. Claro. Digo os que sexan de esquerda, non estou falando de min, pero non está completo o panorama dunha política dun país se falta algunha tendencia. Claro. Aí está metido xa en Leiras, Sí, non sabía. Sí. Bueno, por certo, esquecíame desto, do famoso vídeo que vos mandou, non? A min mandoumo tamén. E dixelle, bueno, isto eu non son quen para divulgalo, ti dirás, non, dixo, o teñen o patronato e mailo sempre en Galicia. Claro. Supoño que en algún momento utilizaré delo para algo. Pois está moi ben, E digo xa en Leira, xa que estás alamando sí, non tamén, nin idea. Porque sei que nos está escoitando. Bueno, pois un saúdo para él tamén. Quedoulle moi xeitoso o documental. Bueno, decir... Sempre traballa moi ben, Traballa moi ben as cousas. Xa leva anos. Estiveron na miña casa ca muller que non a coñecía, encantadora. Puxéronmo moi cómodo porque acudiron a Coruña eles, entendes? E falamos ali a gusto. Únicamente lle faltou das miñas declaracións, tivo que cortar algo, non? Eu sempre fago a comparanza entre el viejo Pancho e Víctor Soliño. Sí. O galego uruguayizado, pero totalmente un urbano e outro rural.
Claro. Cada un co seu mérito. Claro. Víctor Soliño veu dun aniño apenas. Tiña nai vasca. Era Pontevedrés, Navarra. non? Era de Bayona. De Bayona. Eu fixe un traballo, está neste volume que trouxe este ano. 3 bayoneses. O máis rico, Gandós. Ajá. O máis solidario, José María Barreiro, fundador de Casa de Galicia, Sí. que era Rodríguez Barreiro. E o máis popular, Víctor Soliño. Porque son os 3 de Bayona, date conta, Mira, que sí, maravilla, ¿no? Bueno, José María, 80 anos da Constitución do Consello de Galicia. Pensei que ia falar dos 80 anos meus. Sí, claro. Cando foi do Estatuto de Autonomía noso, que hubo varios proxectos, o meu partido presentou un proxecto e eu era o mecanógrafo daquele momento. E entón, por unha parte, cando puña capital, eu non puxe en Santiago, eu non puxe en nada, porque me doía como coruñés. Era un tema que estaba fervendo naquele momento. Houve un moi duro, Sí, eu non participei na manifestación que houve na Coruña a favor da Coruña, porque era unha vazcada, era unha cousa de Paco Vázquez. Claro. Pero cando foi o nome do goberno do Poder Executivo, pois eu suxerín que se chamase Consello de Galiza o goberno galego, pero foi xunta. Bueno, entón isto parece moi ben que agora se reviva isto. O que eu digo, ocúrrese unha reflexión, que cando Bóveda, porque Bóveda sigue sendo incómodo, como todos os mortos da guerra e todos os que están desaparecidos, todo eso, que canto sabemos aquí dese tema tamén, non? Claro. O que pasa que aquí foron a mitad de anos, ali hai cosas aí claro, non se poden amañar. Claro. Pero Bóveda, que Casal, claro, Casal aínda, os escritores, a asociación de escritores de cando me se recorda, Bóveda tamén se recorda, pero non dunha maneira oficial, entendes? Dunha maneira que se comprometa o goberno a dar a coñecer a figura de Bóveda. Nos en Coruña facemos todos os anos o Día de Galiza Mártir, ali en Catro Camiños, pero claro, eu en tempos iba a Caeira, en Pontevedra, cando tiña coche e tal. Esas cosas non hai que apacalas nunca. En Galicia teño escoitado a moitos amigos, e amigos cultos, dicir que o Consello de Galicia instalouse en Buenos Aires. Bueno, sí. Instalarse, sí. Pero onde se fundou foi aquí, aí está. Claro. Instalouse despois, uns días despois en... Sí. Castelao deixou clariño que non pretendía ser un goberno no exilio, porque non tiña suficiente representación, eran 4 diputados. El falaba dun organismo fiduciario, outra cousa, como que era un representante de Galiza, pero non un goberno. Exactamente. Eso que deixou no claro. Pero non habría moito tamén, en este caso, esos 4 que ti dices, entón Alonso Ríos e Villaverde. Sí. Non habría moito por o problema político con Buenos Aires, con Argentina, no sentido de que o peronismo impedía moitas cousas, e por eso se celebrou aquí. Sí, eso é o que é a tese que hai. Eu non son quen para... Claro, sí. Non estudei, pero, por exemplo, logo estaban eles ali, estaban todos en Buenos Aires. Realmente o Consello estaba instalado en Buenos Aires. E logo até o 62, que durou a súa vixencia, con Alonso Ríos como último representante, non porque morrese, porque eu indo entrevistei no 73, cando voltei da... Eu entrevistei no 78, pouquiño antes de morrer. Pouquiño antes de morrer fun con Canaval, cando Jesús Canaval, a Lomas de Zamora. Sí, a entrevistalo. Xa estaba moi maliño, me acordo que estaba nunha hamaca sentado con unha eu pillei no ben, aínda saiu da casa. Foi verdad que lle pediu Castelao que lle deixara o nome de sempre en Galicia? Claro, porque el tiña ese nome para o libro dele. Entón logo chamouse de outra maneira. Despois co pensamento na patria galega ou algo así. Foi o único que escribiu Alonso Ríos. Sí. Claro. Bueno, aquí supoño que no patronato vas a facer algo. No, este ano no. Trouxen ese libro, esa recopilación de artigos como fonte de información, non vou dicir nada, porque xa non teño máis nada que decir. Cantos libros levas? Uns 20 aproximadamente, pero son pequenos. Sí. Hai libros grosos, pero sí. Todos teñen algo que ver con Galicia ou Montevideo, no Uruguai. Sí,
Eu creo que 90%, porque non me lembro agora cal non ten que ver con Galicia ou con Uruguai, ou con Tacuarembó. Tacuarembó teño aquela memoria de Tacuarembó, que é prosa e poesía, e que me dixera o profesor Eduardo Ramos, que foi o fundador do Instituto Normal de Tacuarembó, que estivo, por supuesto, represaliado toda a época da ditadura. Me dixo, usted, José, fue el que hizo más poemas a Tacuarembó. Digo, bueno, bárbaro. O que non sei se son vos, pero en cantidade non hai dúbida. Xosé María, acabase o noso tempo. Xa sei, xa me estaba tardando. Agora, claro. Agora ven o fútbol, Liverpool, Miramar. Bueno, que gaño mellor. Ningún dos dous é da miña preferencia, digamos. Ven o fútbol por Oriental, porque Oriental é a Capilla Sistina do fútbol uruguayo. Quedouche bordado eso. Amigos, moitas gracias polo seu tempo. Xa volvemos o vindeiro domingo con todo con a nosa hora. Gracias, Francis, tamén a ti. Ata o domingo. Hasta o domingo que ven, amigos. Bueno, non podía. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.